Primeiro cuadro está a execución do orzamento do investimento do Estado en Galicia. No ano 2012 estaba empezando a gobernar Rajoy, investiu realmente o 88% do que figuraba nos orzamentos xerais do Estado dese exercicio. Ano excepcional, en parte porque viña empuxado polo ano 2011, porque no ano 2013, no ano 2014, no ano 2015, o nivel de execución orzamentaria da inversión pública, o que financia o AVE, as carreteras, os portos, etc., baixou o 61%. E a cada nivel de récord mundial no ano 2016, último ano no que a Intervención General da Administración do Estado ten publicado o dato, chegando ao 51%. Isto é, o Estado non gasta un de cada 2 euros que di, cando fan propaganda do orzamento, cando se di esa cifra de que Galicia vai recibir unha determinada inversión, en realidad recibe a metade do que figura nesa cifra. No segundo cadro facemos a evolución en millóns de euros do orzamentado e do executado, como podedes ver aí, non dou todas as cifras. No ano 2016 había un investimento de 1.364 millóns de euros, dos que tanto se gabou Feijóo, que ao final se investiron de verdad 699, a metade. 1.400 millóns de euros de investimento, 700 millóns de euros de inversión. Para facilitar o traballo da análise, facemos aquí cal é a diferencia, cantos son os millóns de euros que o Estado deixou de investir no noso país dende que goberna Mariano Rajoy. Pois foron 212 millóns de euros no ano 2012, 510 millóns de euros no ano 2013, subiu a 528 no ano 2014 e chega a categoría de récord mundial no ano 2016, no que deixou de investir 665 millóns de euros. Me deteño aquí un momento. Agora mesmo o Goberno está presumindo de que Galicia vai recibir 938 millóns de euros na inversión do Estado para o ano 2018, pero no ano 2016 deixou de investir 665 millóns de euros. Prácticamente unha cifra similar. Remato a idea, a presentación, acumulando as cifras. Entre o ano 2012 e o ano 2016, os orzamentos xerais do Estado destinaban formalmente a Galicia 7.116 millóns de euros. A execución, o realmente executado, o realmente gastado, é de 4.674 millóns de euros. E, polo tanto, vou utilizar unha palabra gruesa, o Estado, Rajoy, ca complicidade de Feijóo, estafou 2.442 millóns de euros ao noso país. A razón desto, pois, ademais do impulso consénito de mentir que ten o Partido Popular, son outras dúas variables. Primeiro, que o investimento se utilizou como a variable fundamental da austeridade, é onde máis cae nas contas do Estado o investimento, e, en segundo lugar, ten que ver con eso. Sabedes que a medida que se vai avanzando o exercicio, pois hai un momento en que o Goberno di que se paran, que se pechan os gastos para cumplir co nivel de déficit que lle impón a Unión Europea. Pois a variable que se utiliza sempre, como os salarios das empregadas públicas non se pode tocar, pois é exactamente o investimento. E, polo tanto, Galicia paga o pato desa política de austeridade. Vou rematar con un dato que non está aquí, que eu creo que demostra, en fin, a indignidade do Goberno galego, e é que no ano 2016 o nivel de execución en Galicia é do 51%, o nivel de execución no conxunto do Estado foi do 81%, 30 puntos máis que no noso país. Por eso, denunciamos as mentiras propagandísticas do Partido Popular cando presenta orzamentos, denunciamos que esos orzamentos non se cumplen, denunciamos que se fai con complicidade da Xunta de Galicia e decimos que os retrasos no AVE, na finalización das autovías, na falta de un tren, dunha liña de mercadorías, todo eso está explicado nestos gráficos que demostran esa estrategia que mistura, por unha banda, a austeridade, os recortes, e por outra,
o engano que fai o Goberno Central ca complicidade da Xunta de Galicia. Iso é o orzamento do Estado, capítulo 6 e 7. Agora, Luís Villares falará do orzamento da Xunta de Galicia no ano 2017, o nivel de execución. Que tal, bons días? Seguimos aquí este tándem económico desenvolvendo unha triloxía de explicacións das claves que nos entendemos que serven para explicar a situación que vivimos. E a situación que vivimos é a de un goberno galego con un presidente a cabeza que máis parece a Santa Compaña que un verdadeiro goberno galego. Decimos a Santa Compaña porque vai deambulando sin ninguna idea fixa de que quere para o noso país. Vou explicar agora como en 2017 dos orzamentos da Xunta quedaron sen executar nada máis que nada menos que 500 millóns de euros de investimento. E nos investimentos é onde están reflectidos os plans de futuro que un goberno ten para o seu país. Están reflectidas as ideas, está reflectida a capacidade de xestión, está reflectido cara a onde quere camiñar un país. Cando, con uns orzamentos cativos, como os da Xunta de Galicia para o 2017, aínda así non se executa todo, temos que concluir que ese goberno non ten ideas, non ten proxectos, non ten futuro. Por iso nos entendemos que este é un goberno onde Núñez Feijóo preside máis ben unha Santa Compaña que un verdadeiro goberno galego. E decimos isto ademais porque hai tres grandes partidas que foron especialmente duras en canto á súa falta de execución, que son as de políticas de emprego, en segundo lugar o medio rural e en terceiro lugar a dinamización económica. Pensamos que isto é moi grave, en primeiro lugar porque en materia de emprego temos agora mesmo 140.000 ocupados menos que cando Núñez Feijóo chegou ao goberno. Por lo tanto, parece que son máis necesarias que nunca políticas de emprego. En segundo lugar, medio rural. Nos entendemos que con toda a que leva caído dos lumes no mes de outubro, que evidenciou todo un desleixo, todo un abandono do territorio, todo un abandono do medio rural, unido a unha preocupación que entendemos que é unánime no conxunto da sociedade galega, que é o da implosión sociodemográfica, ese mal chamado de valo demográfico, esa verdadeira implosión de país e que require tamén un forte compromiso e un forte investimento. Deixa as claras ver as políticas de medio rural en que non se está pensando. E en terceiro lugar, a dinamización económica, tanto en materia de I+D como en materia de internacionalización da nosa economía, deixan entrever que non existe un proxecto de país tampouco para as súas empresas. Indo polo miúdo, na primeira das políticas, na de promoción do emprego, insisto, 140.000 ocupados e ocupadas menos que cando Núñez Feijóo chegou ao goberno. Dun total de 305 millóns de euros, deixáronse sin executar 133 millóns. Isto é, o grado de execución situouse en apenas o 56,5%. E, ademais, distribuído de forma desigual. Hai unhas partidas que nos parece especialmente significativas o seu grado baixo de execución. A formación profesional de ocupados, isto que daría lugar a poder mellorar as condicións laborais mediante a formación, polo tanto, promovendo a estabilidade no emprego e o remate da precariedade, acadou un grado de execución do 7%, que é absolutamente ridículo. A formación profesional de desempregados, que estaremos todos e todas de acordo en que é fundamental para acabar co paro como principal problema social do noso país, acadou un grado de execución do 49%. Nin a mitade do orzamentado para os desocupados, para os desempregados, foi executado. Existen outras dúas partidas que entendemos que son escandalosas, a mellora e o fomento da empregabilidade, e despois a promoción do emprego autónomo e do emprego de mercado inclusivo, é dicir, dos colectivos con maior vulnerabilidade e os grupos profesionais que teñen máis dificultades para abrirse campo no eido laboral, como é o caso dos traballadores e traballadoras autónomas, son os que sufriron as políticas de desgoberno da Xunta de Galicia. E nos preguntámonos, por que se produce isto? Por que se desatende aos desocupados do noso país? Por que se desatende o desemprego? A quen beneficia non chegar a fin de mes? Hai un debate, ademais, latente debaixo disto. O futuro das pensións pasa evidentemente por aumentar as bases de cotización e por termos xente traballando. Pois ben, sin políticas de emprego eficaces, sin estímulos e investimentos como estes que se deixan de facer, se evidencia que non hai ningún interés en facer viable o sistema de pensións. Segunda cuestión, territorio e medio rural. Despois dos lumes quedou descuberto como os nosos sistemas hídricos necesitan unha volta importante para evitar, desde logo, a contaminación dos acuíferos, para evitar que as escorrentías ocasionasen problemas
vimos tamén problemas do trasvase entre ríos, por exemplo, no caso do Verdugo por abastecemento de Vigo, etc. Todo isto requeriría uns plans hidrolóxicos, un desenvolvemento que estaba orzamentado na Xunta de Galicia e do cal se executou apenas un 20%. Isto é o compromiso co futuro do seu país por parte deste goberno. Con respecto en sí ás partidas de medio rural, do compromiso de Núñez Feijóo co que dixera que iba a ser a legislatura do rural, temos unha porcentaxe de execución de apenas o 69% do total de 176 millóns. Vou significar cales son as principais partidas perxudicadas e, polo tanto, as principais políticas e, polo tanto, no final, o principal grupo de xente perxudicada. En primeiro lugar, a mellora na calidade da produción agroalimentaria, é dicir, o que distingue os nosos produtos, o que xera competitividade, o que xera valor engadido, foi executado nun apenas o 53% do orzamentado. Tamén na implementación de sistemas productivos agrarios sustentables, que é o futuro, pero que xa é o presente exixido pola Unión Europea, apenas acadou o 55% do total. Despois, outra das grandes apostas do goberno de Núñez Feijóo, as producións forestais, apenas foron executadas nun 72%, igual que nun 72% foi o que se executou en modernización e diversificación do tecido productivo do medio rural. É dicir, a diversificación dos sectores económicos dos que depende a economía do espacio rural do noso país, que, como saben, ocupa prácticamente 2/3 dos nosos concellos. Ben, a quen beneficia este disparate? A quen beneficia o abandono do medio rural? Donde está o goberno galego investindo no rural e investindo no futuro do noso país? Onde estaban as promesas feitas despois dos lumes de outubro? Pois xa vemos que na execución dos orzamentos non. Terceira partida especialmente non executada, a dinamización económica, en dous aspectos importantes. En primeiro lugar, nos programas relacionados ca I+D+I, a cuestión da innovación e o desenvolvemento de carácter tecnolóxico, tanto no Plan Galego de Investigación como na investigación universitaria. Xa eran unhas partidas ridículas que en Marea denunciou porque estábamos aproximadamente un tercio da media dos investimentos en I+D da Unión Europea e, polo tanto, o camiño era avanzar nunha orzamentación moi superior á establecida pola Xunta de Galicia, pero, aínda así, deixan sin executar nunha partida como a noutra prácticamente o 77% no caso do Plan Galego e un 12% sin executar no caso do Plan Universitario. Finalmente, quero referirme a outra cuestión que é esencial, que é o apoio á modernización, á internacionalización e á mellora da competitividade, a innovación e a productividade empresarial. Galicia é unha economía fortemente vinculada á exportación, no seu éxito, fundamentalmente polo que tiran dúas empresas no noso país, fortemente internacionalizadas, como vostedes saben, unha do textil e outra na automoción. Pero o conxunto da economía, sacando esas dúas empresas, están por debaixo da media española. Polo tanto, é necesario facer un investimento adicional para estar dentro da media e, polo tanto, para facer a economía galega máis estable e non tan dependente da demanda interna. Ben, pois do orzamentado, que apenas acadaba os 90 millóns de euros, foron executados apenas un 75%. Pouco máis que engadir ante estas cifras que falan por si soas. Só unha cuestión adicional, se en vez de ir aos orzamentos por programas vamos por capítulos, vemos como no capítulo de investimentos só se executou o 76% e prácticamente todo el corresponde ao investimento en infraestructuras, de tal maneira que todo o resto de investimentos que son os que serven para dinamizar a economía ou o emprego, son prácticamente os que quedaron reducidos a cero. Con todo isto, nos preguntámonos, cal é o proxecto de futuro do goberno de Núñez Feijóo? Nos entendemos que ningún. Non hai ideas, non hai proxectos, non hai plans de futuro, por iso nos concluímos que máis que un goberno que teña un horizonte de futuro claro, temos un goberno da Santa Compaña que deambula sen saber a onde vai. Nos resignamos, nos queremos transmitir á cidadanía galega que existe a posibilidade dunha esperanza nos orzamentos diferentes e nunha execución, desde logo, diferente dos orzamentos. Pedimos, en primeiro lugar, que aquilo que se compromete, que se cumpla. E, desde logo, un novo horizonte de futuro para o noso país expresado tamén noutra política económica. Moitas grazas.